aumentar a oferta de produtos de cultura e de ocio en galego e impulsar a creatividade con base na nosa lingua. Son os obxectivos que persegue Rede Cinema, o programa que organiza a Consellería de Cultura por medio da Secretaría Xeral de Política Lingüística e que esta mañá se presentou en Sanxenxo un dos concellos membros da Rede de Dinamización Lingüística. Eu creo que a lingua é parte do noso patrimonio cultural e tócanos, administracións e veciños, cidadáns, de poñela en valor. Non? E creo que cando se dá cunha fórmula tan exacta como esta, porque, vamos, disfrutar dun espectáculo en familia, nunha noite de verán, ao mesmo tempo que estamos promocionando ese patrimonio cultural, que cousa, non sei, porque temos que hacer entre todos, me parece que haber dado no clavo. Maimiño será a película que inaugurará Rede Cinema. Será este sábado, día 22, ás 10:30 da noite, na Praza dos Barcos de Sanxenxo. Pero esta película, ademais de outras dúas galegas, A Praia dos Afogados e Nove Ondas, seguirán de ruta todo o verán, tal como destacou o secretario xeral de Política Lingüística, Valentín García. Calquera delas, películas que xa demostraron dentro das salas de cine ser películas taquilleiras, películas de gran público, como se chama, e agora saen os espazos exteriores, sobre todo en lugares de Galicia onde é habitual pois, o paseo, o terraceo, o turismo tamén, porque tamén é unha medida que nos axuda a proxectar as producións galegas e a lingua galega cara a xente de fora que nos visita. García subliñou tamén a importancia de poñer en valor o sector audiovisual galego con este programa. Tamén para potenciar, como dixen antes, as nosas produtoras propias de cine, porque sen algo tamén temos que presumir en Galicia é o moito que está medrando o noso sector audiovisual, que é un sector que se está internacionalizando neste momento e que en algún ámbito, como por exemplo da animación, dentro destas películas temos unha delas que é de animación, que é Maimiño, pois está destacando a nivel mundial dunha forma moi poderosa. Rede Cinema leva percorrendo a través de diferentes filmes os concellos da Rede de Dinamización Lingüística. Un total de 16 localidades acollerán este ano as proxeccións das tres películas en formato de cinema de verán, entre elas outros tres concellos das Rías Baixas como Boiro, Noia ou Marín.